Comenzamos? Bueno, pois... Ahora. Moi bo día a todos e todas, grazas por asistir a esta rolda de prensa que hoxe convoca o grupo de Compostela Aberta. Estamos hoxe aquí, é un placer estar aquí acompañada de María Rozas. Estamos a 4 de xaneiro, Compostela Aberta, como sempre, con responsabilidade. Pois hoxe quere dar esta rolda de prensa por unha banda para denunciar a pasividade e a falta de ideas do goberno socialista do alcalde Bugallo e, sobre todo, bueno, pues para volver a insistir nun orzamento que non está en ningún momento encamiñado e para lanzar unha proposta. Unha das tantas propostas que Compostela Aberta nestes meses pois leva poñendo sobre a mesa. Referímonos pois ao sentido de responsabilidade nun ano de pandemia, nun ano do ano 2021 que vai a ser moi complexo, moi difícil. Compostela Aberta, entre outras reclamacións, pois vai reclamar que este orzamento sexa o orzamento que poña o foco nas políticas sociais e que, por lo tanto, que se aposte de maneira clara e concisa por incrementar a porcentaxe do orzamento en políticas sociais ata o 10%. Esta roda de prensa a dividir en dúas partes. Eu vou facer inicialmente unha pequena contextualización, lembrar todo o traballo e a insistencia de Compostela Aberta xa no 18 de agosto, contextualizando o sentido de responsabilidade do noso grupo. Despois María Rozas precisamente vai a falar da importancia de ter un orzamento, do negativo que pode ser prorrogar un orzamento neste momento, e despois rematarei eu tamén dando conta de algunhas das valoracións en relación ao pouco que se fai e ao moito que se fala. En canto a esa situación actual, lembrar, como facemos moitas veces, que Compostela Aberta puxose a disposición do goberno de Bugallo para revisar tanto os acordos dos orzamentos de 2020 que foran asinados alá por finais do mes de febreiro co Grupo Socialista, para revisar o grado de cumprimento, e tamén o 18 de agosto solicitamos xa, hai 4 meses, casi 5 meses, unha reunión para setembro para falar dos orzamentos que terían que ver xa con este ano que acaba de entrar. Como ben sabedes, non houbo resposta, houbo prepotencia, entendemos, houbo soberbia, houbo pasividade absoluta, desidia, respecto a esta petición. Nós entendíamos que este ano habería que valorar uns orzamentos sen presas, sen precipitacións e coa complexidade dun ano como este, sobre todo para acertar e para buscar as políticas e os investimentos máis necesarios. É o ano claramente das persoas que máis o necesitan, é o ano dos colectivos que o están pasando moi mal, e non podemos chegar a este 4 de xaneiro, 4 meses despois daquela primeira solicitude, sen ninguna sola conversa. O goberno, reitero, nunca respondeu esa carta enviada por Compostela Aberta o 18 de agosto. Unha das excusas que se está poñendo e que se puso dende o seu momento é a excusa da COVID, e tamén outra das excusas facilmente rebatibles, como que este goberno non coñecía os ingresos que tería este Concello procedente do Estado. Pero esta, como vos dirá María, é unha situación habitual sempre nas administracións locais, que empezan a preparar as súas contas, e de feito outros concellos, sen ter ese coñecemento exacto sobre os ingresos, pois xa aprobaron os seus orzamentos en novembro ou decembro. Referímonos tamén a gobernos socialistas, como o goberno de Vigo ou en Lugo, e tamén en Pontevedra, que os van a levar o mes de xaneiro. Estamos a 4 de xaneiro, e nesta capital do país seguimos sen contactos, sen conversas e sen ningún borrador coñecido, ao menos por Compostela Aberta, en relación a isto. Ben, desta primeira contextualización remato dicindo que esta forma de actuar é unha forma de actuar moi negativa para Santiago, moi negativa para os veciños e veciñas de Compostela, porque impide contar con unha ferramenta de acción política que ten o Concello. Os orzamentos, como vos explicará María, non son as ferramentas principais que ten
unha administración local para traducir, non, pois, as vontades políticas, os compromisos, os intereses en elementos concretos a través das políticas e do que se achega a través dese orzamento. Estamos nun ano que non é comparable a ningún outro, estamos nun ano marcado polas consecuencias dunha pandemia que nin imaginábamos ao inicio, non, cando se aprobaron os orzamentos, e, polo tanto, cae de caixón que non pode ser o ano de continuar con un orzamento prorrogado. As razóns que podan estar detrás deso saberán eles. Nos parécenos que estas razóns poden ter moito que ver ou ben que o goberno de Bugallo é máis irresponsable do que pensábamos e está a valorar a opción de prorrogar María, ou ben que saben que o Partido Popular vailles viabilizar calquera tipo de orzamento, calquera tipo de documento orzamentario que presenten, porque estamos en pleno sacodeo e contan con esa carta branca da opción conservadora da dereita no Concello. Ben, deixo-vos con María Rozas para que vos explique un pouco os pormenores destas cuestións. Bueno, pois, moi bo día a todas e a todos os que estades seguindo esta rolda de prensa. É evidente, como comentaba Marta, que o Concello de Santiago non estivo a altura das circunstancias, non? Estamos a 4 de xaneiro, esta inacción por parte do goberno pois terá a súa repercusión moi negativa na cidade, non? Dicía Marta, impedir ter un orzamento, non preparar, non traballar nesas contas, pois o que fai é obstaculizar a principal ferramenta de acción política que ten un concello, que é o seu orzamento para facer políticas públicas, non? Santiago comezou o ano con unhas contas prorrogadas e, lamentablemente, parece que isto vai para longo, xa que a día de hoxe pois non temos ningún tipo de proposta sobre a mesa, non? Esta pasividade e irresponsabilidade do goberno municipal de non traballar nunhas contas para o 2021 o que provoca é que o Concello perda a oportunidade de ter disponibles en torno a 20 millóns de euros dende o inicio, que é dicir, un orzamento prorrogado é un orzamento moi limitado. Na administración local, como sabedes, hai moitas contas que non se prorrogan, moitas partidas que non se prorrogan, os investimentos, as subvencións, gastos que se foron facendo de forma novidosa durante o 2020, e isto aproximadamente son 20 millóns de euros. No ano 2019, cando o orzamento que se levou a pleno non foi aprobado, ese orzamento que se levaba a pleno era un orzamento de 115 millóns de euros, unha cuantía similar a que ten agora mesmo o Concello de Santiago, e ao non ser aprobado, o orzamento que se prorrogou foi de 20 millóns de euros menos. Esta é a pasividade que o goberno municipal pois nos leva a que Santiago teña millóns de euros menos cos que dispoñer para facer fronte a un ano tan complicado, como decía Marta, desde un punto de vista de políticas públicas sensibles como as políticas sociais. Ter un orzamento prorrogado nunca é unha boa noticia. Este ano pois, é menos, non? Hai que recordar, ademais, que ante esta desidia do goberno municipal, pois Compostela Aberta fixo esa proposta xa o 18 de agosto para reunirnos, que en todos os anos que gobernou Compostela Aberta, pois esa reunión de orzamentos hacíase sempre ao principio do novo curso, en setembro, outubro, e que estamos en xaneiro e que aínda non temos pois ningunha noticia, non? Non sabemos se este silencio o que pretende é fiar a aprobación dos orzamentos a un apoio co Partido Popular, e sen dúbida, se isto é así, pois sería unha moi mala nova para o Concello de Santiago e para a súa veciñanza, que votou pois de forma progresista, con a maioría progresista nas urnas, non? Esa proximidade entre o da Bugallo e o Partido Popular, que parece que hai detrás deste contexto, ese idilio, pois o que provocaría sería uns orzamentos nos que
os servizos públicos non serían unha prioridade, como así era nos orzamentos do Partido Popular cando gobernou, nos que o desmantelamento dos servizos públicos básicos pois levaría a un recorte en políticas que se avanzaron nos anos que gobernou Compostela Aberta e onde o que habería pois serían, na nosa opinión, recetas caducadas de monocultivo do turismo, non? O que precisamos dende Compostela Aberta, o que precisa o Concello de Santiago é continuar coas liñas iniciadas no pasado mandato de Compostela Aberta, cunha clara aposta polo gasto social, que no noso mandato viuse incrementado en un 57% en comparación cos últimos orzamentos que deixara o Partido Popular, e con ferramentas que se puseron en marcha, non? E que agora son máis precisas que nunca. Estou falando da ordenanza de garantía básica, das ferramentas de bolsas de comedor escolar ou do servizo de axuda no fogar que se vira no noso mandato moi incrementado, non? Decía a voceira, decía a Marta, dende Compostela Aberta, dende o Grupo Municipal de Compostela Aberta, queremos deixar claro que o noso grupo non apoiará ningún orzamento que non faga unha aposta clara polas políticas sociais, destinando polo menos un mínimo dun 10% do orzamento total do Concello á área social, ao gasto social. Esta porcentaxe, este 10%, sería en torno a 11 millóns de euros en función do gasto total que teña orzamento. Se a contía total do orzamento é similar ao ano pasado, que foron 115 millóns de euros, pois serían uns 11 millóns de euros para gasto social, que consideramos que se debe destinar a dar cumprimento a todos esos compromisos asinados con Compostela Aberta durante o 2020, que poñan o foco no social, como a posta en marcha da renda infantil municipal, os acordos plenarios para mellorar as axudas sociais, os recursos para a conciliación, os equipamentos educativos, que Marta poderá desenvolver con máis detalle a continuación. Paso a palabra. Moitas grazas. Moitas grazas, María. Pois un pouco concluindo algunhas das cuestións nas que acaba tamén de incidir María agora, que para Compostela Aberta son claras e teñen que ver con toda a nosa trayectoria, da que deu conta tamén María Rozas. Cando gobernaba Compostela Aberta houve un incremento significativo en gasto social, cando gobernaba o Partido Popular houve un retroceso. Bugallo e o Grupo Socialista terá que pensar hacia onde quere enfocar este orzamento. A nosa liña vermella, por suposto, ten que ver coa prioridade no gasto social. Nos, dende o mes de agosto, nos pusemos a disposición de traballar con calma e con tempo un orzamento que atendese as necesidades das persoas e seguimos insistindo en que ese orzamento ten que ser un orzamento expansivo que recolla, como decía María, moitas das propostas sociais que xa foron acordadas con Compostela Aberta durante este ano. A renda de garantía infantil foi unha proposta que houve e estaba no documento que acordamos para 2020 que se iba a traballar e da que non temos aínda noticia deses avances. Tamén houve outras medidas que foron aprobadas ao longo deste ano que acaba de rematar durante o ano 2020 no pleno de natureza claramente social. As medidas de conciliación teñen que dar un xiro completo para que non encarezcan e que impidan as familias poder sumarse a programas de políticas públicas de conciliación nesta cidade. Tamén os equipamentos educativos. En resumo, propomos, como decíamos, que neste orzamento máis que nunca se invista nas persoas e menos en obras ou, como decimos moitas veces, en cemento, que se invista nas persoas que máis o necesitan. E nesta liña volvemos a insistir un orzamento 2021 que poña como principal elemento as políticas sociais que teñen que aumentar si ou si un 10% do orzamento total do Concello. Eso, nos cálculos que vos acaba de expresar María Rozas, serían superar amplamente os 11 millóns de euros. A maiores desto queríamos, para pechar esta rolda de prensa, decir que cando apostamos por o social tamén apostamos por unha mirada de cidade distinta que estamos escoitando. Para reactivar e reorientar a economía de Compostela, compre non xogar todas as cartas, como estamos vendo estes días e estes meses, a Xacobeo. Compre tamén aproveitar
estes 2 anos nos que supostamente poderá haber un comportamento máis positivo do turismo para un modelo de cidade e de turismo sustentable. Hai que construir un futuro menos dependente do turismo e, polo tanto, esa reorientación da que Compostela Aberta tamén leva insistindo moito tempo pasa por cumprir os retos da reindustrialización para Compostela. Sabemos que somos unha cidade de servizos, unha cidade de administración pública e tamén de natureza turística, pero tamén compre actuar ali onde temos máis desvantaxa competitiva neste momento, pero onde sí temos enormes potencialidades cun aeroporto, potencialidades cunha estación intermodal, potencialidades coa nosa situación estratégica e todas as sinerxias que se poden construir coa Universidade de Santiago de Compostela, unha cidade do coñecemento, da investigación e do investimento para que todos e todas esos jóvenes tamén a futuro poideran quedarse nesta capital do país para traballar e para engadir valor a esta cidade. Por lo tanto, e pechando, en este momento para Compostela Aberta o goberno de Bugallo continúa a ser un goberno carente de ideas, un goberno que, en comparación con Compostela Aberta, que enxera as arcas de fondos europeos que se podían colocar, que nos podía colocar como foi na vanguarda das políticas sociais, o Smartiago, entre outras, ou os fondos EDUSIS, neste momento non hai novos fondos, non hai novos proxectos, nen ideas, e compre falar menos e facer máis, e polo que vemos nos dá a sensación de que o alcalde continúa conxelado, vivindo en un tempo do pasado, conxelado vivindo 10 anos atrás, mentras a cidadanía de Compostela está comenzando a vivir no 2021 con moitas necesidades, con moitos desafíos e con ninguna idea por parte do goberno local. Para fechar a isto, solamente sumamos e insistimos a nosa preocupación por esa certa soberbia, esa certa prepotencia, pola falta de diálogo, a lo menos con Compostela Aberta, pola falta e capacidade de chegar a acordos cando nesta cidade a mirande parte da cidade votou unha opción progresista. E lembramos ao señor Bugallo que goberna en minoría e, polo tanto, para sacar adiante uns orzamentos se precisa de diálogo e de chegar a acordo coas forzas que están na oposición. E nada máis, se queredes comentar alguna cuestión ou facer alguna pregunta, tanto María como eu estamos aquí para ao vosso dispor. No, explicaste tan ben. Sí, no hay ya está todo desglosado. Gracias ao comezo de ano, que nos volvimos feliz ano, empezamos aí a millón fixo. Que gusto ver unha xornalista aquí sentada.